Da zona máis occidental de Asturias, concretamente del concello de Tapia, son orixinarios os compoñentes del trío Bacotexo, vinculaos non solo xeográficamente a aquellas terras de entre os ríos e o Inavia, senón tamén lingüísticamente, porque todas as súas composicións tan na lingua de allí, el gallego asturiano. A súa música bebe de ben fontes sonoras, protendo sempre el rock como filo conductor. Asina, aos sonidos máis clásicos xuntan outras moitas influencias, como el rhythm and blues, a psicodelia ou el pop. Hasta el momento, ten editaos 3 traballos discográficos. El máis de pouco titúlase A Guerra dos Mundos e trátase dunha obra conceptual onde cuntan, al través de 12 cancións, a historia dun rapaz del occidente de Asturias e as súas lluitas interiores por causa del aislamento daquella zona nos anos 80. Entre ellas, ta Teatro Balleiro, coa que participan neste galardón.